Vivo procurando un verso para encarcerar todo este sentir que desgarra e as rosas que fan que aínda poida soportar a carne viva e até no máis alto monte respirar e guardar os ollos da sabia. Nos dimos, pero francamente quedei emocionada despois de ver o vídeo. Grazas a María, a miña filla, que nos fixo aquí este regalo, que quedará para a familia tamén. E, bueno, vamos a dar comezo ao acto de homenaxe a Asunción. Bueno, decirvos a todos e a todas que é unha mágoa que fai un mes a Asunción podría estar aquí, pero hoxe, debido a problemas de saúde, pois está con nós, pero non sabe, non? Que tal está? Recuperándose, a verdade que nos demos. Sí? Sí, un achaque así un pouco, para os seus 100 anos, un pouco fastidiado, pero recuperar. Como sempre, como toda a vida, moi forte, moi adiante. Bueno, moi ben. Pois, que? Que vai eso, un micro? Sí. Bueno, pensei que falaban con cada un dos dos así. Coitadas, merci. Así o micro tamén. Bueno, son as 8 da tarde, 27 de xaneiro, Escola Habanera de Guitiriz, Lareira de Soños. Lume, calor e cerne. Cerne esencial do corazón da terra. Cerne das Nogais. Por certo, das Nogais non chegou aínda. Queréis que nos falta? Cerne das Nogais, da Coruña, de Labrada, de Betanzos, dos Vilares, da Santa Mariña. Cerne de mulleres galegas. Aquí estamos as aleitadoras, as conquistadoras, as activistas da vida cotiá, as matriarcas, as mulleres na choiva e no frío que levaban medo no corpo, peitábanse con tristura e parían os fillos como facían no Monte as Bestas. As compañeiras nos soños do Edén, as illas no medio do mar que nos deixaron a semente de vencer. Lareira de Soños premia este ano co trapeira de honra a Asunción Lobeiras Díaz, Asunción dos Ares. Esta muller dos Vilares, que non pode estar hoxe aquí por motivos de saúde, é a máis velha da parroquia, 101 anos para a primavera. Ela simboliza a muller galega, sacrificada, oprimida, e que pasaron moitas calamidades para sobrevivir. Asunción foi muller trapeira, segadora, labrega, nai viúva de 3 fillos, aos que sacou adiante con moita dignidade. Lareira de Soños premia neste día a Asunción porque é que mellor representa as ervas pequerrechiñas das que falaba Díaz Castro, e que son eses milleiros de mulleres anónimas e esquecidas que nunca terán o suficiente recoñecemento e gratitude. Asunción viviu os duros anos da guerra, da posguerra, e desde a aldea dos Ares, a súa aldea, enfrontouse a un mundo hostil e duro, pero máis aínda para as mulleres. Damoslle grazas a toda a súa familia, aos seus fillos, en especial a súa neta Belén, que nos axudou na construción deste acto. As mulleres que hoxe nos acompañan, mulleres todas de éxito, mulleres de hoxe, recoñecidas cada unha no seu ámbito, hai que agradecerlles que viñeran a arropar a Asunción e a súa familia e axudar a tomar conciencia da importancia que na sociedade galega tiveron mulleres como Asunción. A continuación, Mar Veres, da Casa de Gaiteiro dos Ares, veciña en orixe, polo tanto, de Asunción, muller activa tanto en Lareira de Soños como na nova poesía vitirica. Os seus poemas están afincados na paisaxe, onde o ceo é inmenso nunha estética primixenia e matricial. Mar. Boa tarde a todos. Antes de lervos o poema que lle escribín a Asunción, queríamos dicir que coñezo a Asunción dende que nacín. Meu pai e meus avós tamén son dos Ares, e eu nací nos Manchás, a escasos metros dos Ares. E foi na escola dos Ares que fundou o meu avó mas os veciños, onde aprendín as primeiras letras. E foi na aldea dos Ares onde xoguei de nena, e andiven de casa en casa, comendo as galletas e o chocolate que me daban a Asunción, Antonio de Ferruco, Carmen Evangelina do Rosso, Camila de Landarelo, e como non, miña avó Antonia. E levo todo iso na memoria do corazón, porque elas son as mulleres do pé do monte. Son mulleres loitadoras, son mulleres valentes, son mulleres fortes, pero tamén amistosas, cariñosas e xenerosas.
E por ser eu tamén muller de pé do monte, encomendouseme escribirlle un poema. Que medo me dá a min a poesía de encarga. É moito máis neste mes de xaneiro que por circunstancias laborais traballo de sol a sol. Pero a vida é sorprendente. E resulta que o sábado pasado pola mañá eu tiña que meter leña no garaxe. Estaba todo xeado. E non podía deixalo para máis tarde porque lle prometera a miña filla levar algo. Puxo má labor, pero esborxían os toros das mans coa xeada e tamén pesaban moito. Non me importa recoñecer que naquele momento botei en falta a forza dun home que me axudara. E coa rabia tirei coa carretilla. E como un ocurre dei unha patada a un toro e ainda me doi o pé. Pero non sei como dei coa mirada nos ares, justamente nos ollos da Asunción, e pensei, Asunción non tiña carretilla, nin guantes, nin botas, nin forro polar, nin camiño asfaltado, e seguro que non tiña o leñeiro ao pé do pallar. E vin a Asunción apañando no naval, cos dedos tullidos de frío, cos feixes de nabos gramando os miolos, e as tocas chantadas na lama, na carretando brazados de leña para cantar os fillos e o pote dos cochos, e facendo maxia na cociña, con ovos e fariña para alimentalos. E pensei, e ti quen és, Mar? Unha miña xoias ou unha muller Asunción? Chanta as unhas á leña e metía pa dentro, como fixo Asunción, coa forza de voluntade na cabeza e co amor aos fillos no corazón. E eu, a Asunción, e as mulleres como a ela, non me canso de admiralas, nin me canso de agradecerles todo o canto nos levan transmitido. E se me permitides, e sin ninguna potestade, pero con toda a alma, hoxe declaro oficial a expresión Mulleres Asunción. E este é o poema que eu lle digo a Asunción e a todas as mulleres Asunción. Asunción, muller, vilarega, trapeira de honra, pero non un trapo, coas roupas e o pano negro marcándote orfa de home, e con todo o peso ao lombo das penas de Montouto, co vento xeado da serra cuarteando o chapel, con tres pequenos, ben pequenos, e un porvir incerto. Non te acoquinou o medo, non. Valente e lixeira como unha pluma, non che prenderon as zocas, nin as ervas, nin as pedras. Ninguna brétema, por espesa que fose, che impidiu atinar cos camiños máis certeiros. Cantas veces non afogarías en vaguas e levaría to demo co desespero. Pero ti esa Asunción dos ares, muller de sorriso eterno que hoxe nos representas a todas, as mulleres loitadoras, as nais traballadoras que orfas de home pelexamos, fouciña en man, en leiras e en lindes onde as cegas nunca rematan. Asunción, xamais imaginarían teus pais que o nome que che puxeron che fora tan axeitado. Asumiches toda a responsabilidade e ascendiches enteira por riba de calquer tropezo. Mereces os ten que tes e outros ten se che deberan a dar. Asunción, exemplo vivo de que a vida paga a pena, veña ao aire de onde veña. Da casa de Galindo de Novás. Era unha nena que cantaba cun pau polos ogros da súa aldea e hoxe é vocalista da Orquesta Os Satélites. Xa estivo ano pasado connosco entregando o premio ao trapeiro de honra a Pepe de Cristos, un músico da nosa parroquia que estaría encantado tamén hoxe de estar aquí, pero tampouco pode por motivos de saúde. Arantxa foi tamén pupila de Sandra, non? Alumna de Sandra. Será outra cosa. Bueno, pois nada, Arantxa. Hola, moi boas tardes a todos. Teño que empezar dicindo que o petit comité impón máis que as grandes aglomeracións de xente. Entón, tedesme que disculpar se estou un pouco nerviosa e se me nota. Bueno, en primeiro lugar, quero agradecer a Lareira de Sollos por darme a oportunidade de estar un ano máis entregando o premio trapeira, neste caso de honra. Para min é un privilexio estar rodeada de tanto arte que, bueno, merece a pena, non? Merece a pena estar aquí e achegarse sempre que un poida. E, bueno, como dixen fai uns días nunha entrevista nun xornal, pois creo que este premio é o verdadeiro premio á vida real, non? Ao espectáculo da vida. Pois que a Asunción é o mellor exemplo
moitos días, moitas horas, moitos minutos, quedan 100 anos para vivir, bueno, que debería ser, pois eso, os nosos ídolos, non nós que estamos en riba dun escenario, senón esta xente que sí que é realmente, pois, un exemplo de vida a seguir. Bueno, sen máis, non tiña nada preparado, imos seguir co acto. Vou deixar que estas mulleres, tamén unha honra que este ano se lle entregue pois ese premio a unha muller que nos representa a todas, claro que sí, unha muller vilarega. Non sei quen vai a continuación. Vale, graciñas. A continuación, Fátima Fernández, que é unha mociña galega, cerna nova da parroquia de Santa Mariña. Escribe o que lle peta, é a voz do futuro que quere vivir onde pisa. Oxalá o mundo tivera moitas Fátimas. Bueno, eu por desgracia non coñezo a Asunción, pero, bueno, fume informando sobre ela para poder escribir algo para recitar hoxe. A verdade que me lembrou moito a miña bisavoa, que calquer persoa que non coñece a Asunción, pois é entrañable ver as fotos que te lembras a alguén sempre, non? Eu, por desgracia, non a coñezo, pero bueno, espero coñecela e espero que vos guste este poema que se chama Exemplo a seguir. Non me fixo falta verte traballar para saber que o deras todo. Parecías sen folgos, mas nunha bolsa guardabas enerxía para os agarimos todos. Loitaches contra vente, María, para seguir ergueita e mellorar o mundo. Pero o mellor del eres, mais és ti. E a tua loita sen freos e sen fin. Porque sei que ainda estás, e nada me podes dicir. A cariña mo pelo, mentres esteña a dormir. Eu facía o mesmo, eu quero ser como a ti. Moi ben, Fátima, mira que ben o resolviche, que estaba toda nerviosa, que non sabía se sería capaz. Vai a ser capaz. Bueno, a continuación, Luz Campello. Luz Campello é unha muller delabrada, das que nunca baixan a fronte, poeta, traballadora social, feminista e muller necesaria. Xa leva publicado 2 poemarios, o último, o Inventario do Prohibido, no que denuncia o papel subalterno das mulleres. Luz. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, é unha honra estar aquí hoxe con todas as amigas e con todas as amigas e amigos e compañeiros na terra dunha. E máis, para honrar a unha muller vilarega e donde son donde eu, as miñas avó, a miña avoa paterna é de ali, dos Vilares, e levo esa erranza e de alguna forma tamén a forza, ainda que eu sou ali a Chus e tamén levo a danza de Monfero, Vale, entón, bueno, eu recordo cando era pequena que todas as mulleres da aldea que viñan a visitar a miña avoa e tiñan as súas conversas ali, todas eran dos Vilares, Manuela, Josefa de Carballeira, Candelaria, moitísimo, bueno, todas as que recordo sempre se reunían polas tardes, iban a dar o paseo e viñan á cociña e ali poñíanse a falar de toda a xente da aldea, todas as novas, as noticias, e eu andaba por ali escondida e detrás da porta escoitando e enterándome de todo. Bueno, pois herdeira desa estirpe, aquí estamos honrando a Asunción e a todas as mulleres dos Vilares e do mundo inteiro, non? Vou a ler un poema que de algún xeito fala desas dificultades que temos as mulleres para ser nós mesmas. Inventario do Prohibido. Repasas de memoria o Inventario do Prohibido como a quen repasa unha caligrafía nun caderno rubio da infancia, un punteado de letras, un sen saír das liñas no pulso do grafito, a mestrar a man, dobregar os dedos, a mansar o lápis nas semas diminutas,
todo ben preciso pola ringleira definida, someter o consunto ao milímetro como quen somete a carne para que non reborde máis do permitido, que non deturpe a indecencia a túa valía, que non se mollen os beizos nin se afrouse o embrigo ao abeiro da túa saia, que non che medra a barriga por unha falta, que a letra con sangre entra, que non se desdobre o pano inmaculado fora da cadrícula, que ninguén saiba que decorres cos teus dedos territorios que che son negados, que non se pronuncien os peitos nin avale o desexo, que o triángulo sempre sexa equilátero, que non se revela a cintura nin agrome un lesema de cadeira, que non se abran as pernas nin a cona, que o sangrado do teu menstro non se besa, que a túa vacina non se converta nun visado Schengen no teu pasaporte a país ningún, que non se levante un murmurio nin unha braga no tendal, nada, que non haxa nin unha mancha nin unha escrita no teu padrón, que non caias nin esvares, que todo gardes, que te convertas sin sabelo en subidoiro por onde desaparezas no teu propio corpo. Só entón empezarás a ser a muller para outros, a caligrafía perfecta que todos esperan. Gracias. Por este poema que sabe que a mí me gusta tanto. Bueno, agora temos a Teresa Novo. E eu que podo decir de Teresa? Pois vou decir algo íntimo meu, e é que eu sempre quixen ter dúas irmás, e unha que fora máis bella que min, da que eu pudera aprender. Así é que decidín que a miña irmá maior é Teresa Novo. Teresa é como unha nogueira coas raíces ben chantadas en Nocé de Doncos, esas xoias do concello seu das Nogais. A súa voz é imprescindible na memoria musical deste país, como eu Fuxen os ventos, grupo no que cantou desde a súa creación e contribuiu a que Fuxen os ventos na actualidade musicaran o poema de Marica Campo no que se narra a vida do trapeiro da nosa parroquia Pedro de Patricio. Alén diso, e por riba de todo iso, destaca a súa calidez e calidade humana como muller, como activista social e política. E tamén, outra cousa íntima, decirvos que Teresa é que mellor fai os chourizos máis sabrosos da montaña de Lugo, e que, por certo, este ano non os provei ainda. Así que vos deixo con el. Non sabía que me ibas a sacar dos chourizos e non traía a prova. O que pasa é que eran poucos e con tanta xente non sei eu se darían para catalos. Bueno, antes de nada, boa tarde a todas e a todos e moitas grazas a Lareira dos Soños por convidarme a vir a este entrañable acto, pedindo disculpas por ter chegado antes, pero veño de Compostela de traballar e foi imposible chegar antes. Estou ademais moi contenta de estar con toda esta xente moza, vendo que efectivamente o futuro das mulleres é algo máis esperanzador, bueno, a según para onde miremos, porque se miramos cara a Estados Unidos ou cara a algún sitio por aí, non sei eu se poderíamos decir isto, pero en todo caso temos que ser optimistas e confiar en que efectivamente a evolución do mundo, grazas en grande parte a mulleres como a que hoxe homenaxeamos, que efectivamente eu tampouco teño a sorte de coñecer, ou permitídeme unha licencia persoal, como a miña nai Manuela de Carrioza, que acaba de morrer hai 2 meses, e que con 96 anos pois foi toda unha vida dedicada sempre aos demais, desas mulleres como a inmensa maioría das mulleres galegas que son de todo menos delas mesmas. Era Manuela de Rangalleira cando era nova, pasou a ser Manuela de Carrioza cando se casou, nunca dela foi, pero sin embargo todos e todas sabíamos que podíamos contar con ela, porque ela sempre estaba coa súa palabra, coa súa intelixencia, co seu bo facer, co seu cariño, co seu amor.
E así son as mulleres deste país, as matriarcas deste país, que foron quen de tirar para diante por unha familia, ás veces solas e sin posibilidades reais, que foron capaces de tirar para diante por unha casa, e o que é máis importante, que foron capaces de tirar para diante e de transmitir e de construir un país con un idioma que nos souperon cariñosamente trasladar ás persoas que a seguíamos e que é a nosa obriga, e así o queremos, seguilo transmitindo de xeración en xeración, e que as 1000 primaveiras da lingua galega non sexan 1000, senón que sexan eternas. Eu quixera, ademais, hoxe, ter un recordo especial para a xente da profesión, como a persoa Asunción, xa que no meu imaginario infantil teño a un trapeiro que, según me conta a pastora, era dos Vilares, que ia polo meu pueblo, por Doncos, no Concello das Nogais, que se chamaba Amador, que era un señor barbilampiño, moi grande el, con un corpo incluso un pouco destartelado, que sempre ia con un saco ás costas onde levaba todo, que cando éramos máis pequerrechiñas mesmo nos asustaban con que viña Amador co saco. Sin embargo, cando chegaba Amador, todo era alegría, porque traíanos o que non chegaba de ningún outro lado. Entón, bueno, para os rapaces e as rapazas daquela, nenos e nenas aínda, era todo un acontecemento, e de feito íamos despois por todo o pueblo tras del de casa en casa. É un dos moitos recordos que teño na miña memoria de unha etapa infantil e juvenil que, visto desde agora, pois era con moitas limitacións de moitas das cousas que hoxe temos, pero que realmente non era así. Eu teño que recoñecer que eu, e como a miña inmensa maioría da xente da miña idade, bueno, pois polo menos na miña aldea, na miña bisbarra, non tivemos sensación de que nos faltara nada. Non tiñamos móviles, lóxicamente, como non o tiñan a maior parte das persoas que estades aquí. A primeira vez que vin a televisión foi cando ganou Masiero La, e para eso tivemos que ir á casa da maestra do pueblo, que era o único sitio onde había televisión, e xuntábamos todos ali cando había un acontecemento especial. Pero, sin embargo, as vivencias que de aí nos transmitiron, sobre todo as nosas familias, as nosas nais, as nosas matriarcas, marcounos para sempre e marcounos de xeito positivo, para ser conscientes de que somos homes e mulleres. En este caso estamos a festexar e a celebrar as mulleres en un país que ten vida propia, que ten cultura propia, que ten idioma propio e que o quere seguir tendo de xeito indefinido. Gracias a mulleres como a Asunción, como a Manuela de Carrioza, como a Sés, como a estas rapazas que non me quedei co nome, como a Luz, que siguen e seguirán por moito tempo transmitindo todo o bo que temos en este país. Moitas grazas. Ben, unha maravilla escoitar sempre a Teresa. Bueno, e agora temos aquí un plato forte, porque hoxe temos a sorte, somos afortunados de contar con ela, con Sés, con María Xosé Silvar. Estamos inmensamente agradecidos polo esforzo que fixo en chegar hoxe ata aquí. E eu que podo decir de Sés? Pois podo decir que a mí me parece que Sés é un remoinho de vento fresco da Coruña, é unha forza incorpórea da naturaleza, é unha tempestade verbal. Cantareira, como ela di, canta o que lle cadra, capaz de versionar ben queridiño ben de Anaquiro
ou de derramarse no escenario co seu porco blues. Canta aquí, canta na Habana e canta o que lle peta, porque canta pola súa gorxa e non pola de ninguén, como di a súa canción. Non é fada nin princesa e cuspe en riba do papel que mutile a súa identidade. Se estén presente nas súas letras kilométricas as mulleres galegas como a súa avó venera, muller bergantiñana brava. Se acaba de sacar a luz o seu último disco, que é o cuarto xa, opoñerse á extinción. Por certo, hai discos, por se alguén quere comprar, fago algo de publicidade, podedes mercalos e incluso a mellor vos firma ela, xa que está aquí. Pero o que máis presta, aparte de comprar os seus discos, escoitalos, como fago eu desde que o comprei, que estou todo o día con el no coche, é ver os seus directos. Escoitar esta fenómena en riba do escenario é unha gozada. Puiden comprobar outro día no Teatro Rosalía da Coruña que sexa un fenómeno social. Queren os nenos e as nenas, os pais e as nais, os avós e as avós. Chega a un público moi diverso e de todas as idades. E é que se este en algo, ten gancho, seduce, atrae, préndete, incorpórate á súa forza. E deixo-vos con ela. Con esta presentación misma, a ver, bueno, para mí non me gustan moito os clichés, bueno, a xente que me coñeza un pouco xa sabe que son políticamente bastante pouco correcta, non me gusta normalmente, pois, non me gustan as mentiras, as homenaxes falsas, as tonterías, entón chámame para a metade das cousas que me chaman dixo que non, porque non me gusta. Pero cando me chaman para algo que eu considero que realmente merece ser homenaxeado, entón vou aunque sea a Filipinas. E o que realmente merece ser homenaxeado é o que para mí sigue sendo realmente meritorio, que é a fortaleza no anonimato. Nun anonimato de máis imposto desde o momento en que naces cun sexo de muller e cun xénero de muller. Cada vez me preguntan nas entrevistas, porque, bueno, eu canto, non é que canto moi ben, tampouco é, pero bueno, canto como canto eu, que xa é bastante. Cando me preguntan de quen son debedora, eu digo realmente que eu non son debedora de ninguna cantante, nin de ninguna, bueno, sí, de cantantes que foron como a mí admiradoras das mulleres que as precederon, non? Eu non conozo a Asunción, pero conozo perfectamente, o sea, eu seguro que a podo escribir perfectamente. A Asunción é a persona que nunca se queixou, que traballou de sol a sol, que criou 3 fillos para diante como miña nai, que foi viúva. Miña nai quedou viúva con 28 anos. 28 anos, eu teño 34, non vou dicir a ninguén. Con 28 anos, meu pai morre da noite á mañá nun accidente, non sei de como morreu teu avó, pero miro para atrás e acorda a miña nai chorando na cama, acorda a miña nai, bueno, terrible, non? Pois imagínate un golpazo, pois como tía ela ou tua nai a ela. O único que non acorda é vela parada, eso non o acorda, nin vela parada, nin vela pedindo ningún aplauso, porque ninguén iba a dar, vamos a decir a verdade, ninguén iba a dar. O mellor se fora un home daban, pero ela non iba a dar ninguén. Entón, bueno, pois a unha persona que se levantaba o día da festa ás 7 da mañá, ou xa o día anterior tamén, para facer todo o que había que facer, para chegar, que se sentaran 30 a mesa, que comeran e que algún tiveran huevos de decir que estaba soso. Esta foi tua abuela, a miña, e todas as aboas, por desgracia, deste país e do resto do mundo, non? Pero sobre todo de países como este, que viviron do campo e viviron da agricultura, o sabe, da gandería, onde non había industria, en Galicia non había industria en aquel momento, entón, e se houbera industria, os asalariados non iban a ser as mulleres, está claro, non? Entón, eu, a título persoal, estou aquí non porque, e o digo sincerísimamente, non porque considere que é ninguna honra para a tua aboa que eu esteja aquí, é para mí unha honra, máis que nada, eu son debedora dela, de Asunción, de Venera e de moitas outras, pero neste caso é Asunción, que cumpliu 103 anos, que me cajo en diola, manda a Bernabana, e mandamos todos a merda antes, vamos a falar en plan.
103 anos, unha muller que probablemente nunca puido refacer a súa vida desde, non sei a que anos quedou viúva, 30 anos viúva, e tuvo que renunciar a ser amada, a ser querida, a ser acariciada, a deitarse con alguén que lle dera calor na cama, o que a fixera sentir o que era unha muller nova, unha muller con vida. Esta é a realidade das nosas avós, das nosas nais, neste caso da miña nai e da tua avoa, non? Nunca, absolutamente nunca, case nunca coñecía unha muller que lle dera o valor que ten a todo o que fixo, a todo o que fixo. Eu cada vez que penso, como todo Dios, ao final eu nací en 1982, tive bastante máis vicio que Asunción, bastante máis. Tive bastante menos que outros, porque a miña era argentiniana e así todo xeño ten un pouco, non? Pero tive bastante máis vicio que Asunción. Entón, a veces pois me queixo. E a mí o único que me dá... Bueno, non me queixo moito, é verdade. Porque non me queixo moito porque penso en persoas como ela, como tua avoa. Penso en persoas que realmente eso sí que é jodido, esa vida sí que é dura. Eu non podo imaginar o que é vivir esa vida. E creo que o xusto é que unha persoa como a mí, non son ninguén, vamos a decir a verdade, non son ninguén, pero vamos, aunque mañana estivera cantando no Roger Alberjón, seguiría vindo aquí, podesmo creer, eu non quería darlle unha homenaxe a alguén que me parece que non a merece, sinceramente, non? Unha persoa porque simplemente, que sei, tuvera unha trascendencia pública. Eu non creo que a trascendencia pública marque a valía dun ser humano, eu creo que a valía dun ser humano marca todo aquilo que vai demostrando ao longo da súa biografía, non? Eu creo que o mínimo que merece unha persona como Asunción, unha muller como Asunción, porque, bueno, vou poñer como non a nota de facer amigos, pero eu creo que hai moi poucos homens que merecen os aplausos que merecen as mulleres callejas vellas, porque aguantaron moito máis, aguantaron todo a máis a eles. Vamos a decir a verdade, pero esta é a verdade. Cuesta ou non cuesta, esta é a verdade. Entón, eu creo que isto é o que nós lle debemos a Asunción. Isto non é, ninguén nos ten que aplaudir por facerlle unha homenaxe a unha muller que fixo, que fai sociedade, porque se probablemente os teus pais e os teus tíos quedaran orfos de nai, a súa vida teria sido moi distinta, porque é moi probable que bueno, pois que ninguén fora a renunciar a volver a ter isto, como miles de familias en que era el que quedaba viúvo e os abuelos xa non quedaban con el, xa quedaban ca abuela porque ele nun ano xa estaba con outro. Isto é así, que aquí se puxo e se plantou e saiu para diante e dixo non, meus fillos, aunque sean 3, 7, 10 ou 17, como os da Justín do Allo que é ali do lado da miña que tuvo 17 fillos e sacou uns adiante todos. Eso fai nunha muller, eso fai nunha muller. E nós debemos isto a Asunción, e eu debolle, pois, que cada vez que penso por qué me vou levantar, por que vou ir a aguantar tonterías, por que teño que aguantar moitas tonterías igual que tuvo que aguantar a tua abuela, pois por tua abuela, por xente como ela. E eu estou aquí hoxe porque isto me parece o máis xusto do mundo, e o mínimo que pode facer calquera muller como a mí que é lúcida e que ve o traballo destas persoas é vir aquí e decirle moitas gracias, yo lo pago, porque gracias a xente como a ti simplemente decir que para mí de verdade que é unha débeda con todas as mulleres, neste caso que están, bueno, personalizadas na túa avoa, que é o único que me queda a coñecer, que me dá moita pena non tela coñecido hoxe, que se recupere pronto, e que se non se ten que recuperar que descanse tranquilín, e que desde toda a miña admiración e o meu agradecemento, moitísimas grazas por convidarme a un acto tan auténtico, gracias e por facelo, gracias. Bueno, pois agora, sentáchete porque es que te volver a erguer.
porque queríamos que lle fixeras ti entrega aquí a familia de Asunción, deste detalle que temos para ela desde Lareira de Soños. Pois nada, pois darlle gracias a todo o mundo. Abre, o grande, abre. É que encima estes días foron así un pouco... Claro, estuvo enfermiña e tiña toda a ilusión de traerla e, bueno, pois eso, pero bueno, que moitas gracias en nombre dela, de meu pai, de meu tío, de toda a familia, de que, bueno, estamos super orgullosos dela, de que teña un premio que creo que merece moitísimo, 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 como a moitas máis, claro. Tampouco non vamos a decir que... E pouco máis, teño que decir, que moitas gracias a Pastora, a Antón, porque desde o primeiro día que mo dixeron, pois xa me fixeron chorar e sigo chorando e chorando e chorando hasta... non sei hasta cando. E pouco máis, vale? Gracias a todos. Bueno, despois deste impacto así de emoción, temos xa para rematar a Sandra Tenreiro Doldán, que é a muller que fixo que o Instituto de Guitiriz fose o máis musical e audiovisual de Galicia, e todo da man do poeta Díaz Castro. É a mestra desexada, a que calquera nos gustaría ter. Ademais de mestra, destaca como música e compositora, facendo adaptacións de poetas galegos, entre eles Manuel María. No seu último traballo, Infusós, Sandra expresa o seu mundo interior, infusós elaboradas por ela mesma, raíces, follas, sementes, flores ou cascas sonoras mergulladas no medio líquido. Filla, nai e muller valente non precisa nada máis. Moitas grazas por convidarme, de verdad. Síntome como en casa, porque estou rodeada de xente que coñezo. Realmente como unha alegría nerviosa estaros aquí, porque vos coñezo personalmente. O único que podo dicir é que voulle cantar como se cantara o día que lle cantei aos meus avós. Da mesma maneira, o mismo tema que lle dediquei en concreto a miña avoa. Miña avoa era panadeira en Cabana, en Ponteceso, facían pan e vendían o pan ali no mercado. E bueno, este é o tema que nesta ocasión vai para a Asunción. Because
veciña. Hai outra infusión que hoxe é moi apropiada aquí, porque penso que hai algo que nos move a todos para estar hoxe aquí, é o amor, é esa enerxía que flúe. Eu, cando entro en Guitiriz, de verdade me emociona de flúe porque a mí me din de onde eres, pues, non sei, eu a veces olvido moitas horas aquí e cando non estou aquí estou pensando que vou facer aquí. O sea que hai un tema que reflexa isto e que é o amor, non? Esa enerxía que xurde entre a xente e que ten moita forza e fai que a Asunción chegara ata aquí. Tras las montañas, los arredores, ali escondido está. Ainda que marches, saltes fronteiras, non podes escapar. As borboletas que botas nos ollos non deixan de vir. Ficas mirando lo que perdes, xa non sabes de ti. Corren as fontes en horizonte, podese divisar. Nas follas ocres ouro parece, non se pode mercar. Pousa nos beizos como non deixa respirar. Xa non dubides, estás en o campo, non se pode ocultar. Conmigo, sé un camino. Entre os teus dedos sobran calores que sobran na pel. Non hai camiño de volta, vivo en ti entre horas. Eu quero ter picado na fresca choiva, asoman as ondas, ten a forza do mar. Tremen as pernas en vez de fora, descubres que tes as. Queima os días e non me atopas, soñas volverme ver. Súbitos brincos, abre a porta, non vas a esquecer. Sobran a ver, non hai camiño de volta, vivo en ti entre horas. Eu quero te picar, eu quero te picar. Este brinco vai para a Asunción. Eu quero te picar. Metíme nun lío. Espérate. Esa non é miña. Ahora ves tú conmigo. Non ves tío, como eu. Como queiras. Como queiras ti. Non hai unha pandeireta. Pandeireta hai alguna por aí, por casualidade? Vivo procurando un verso para encarcerar todo este sentir que desgarra, e as rosas que fan que ainda poida soportar a carne viva. E até no máis alto monte respirar e guardar os ollos das sabias. Vivo procurando un verso para encarcerar a
paz esquiva. Vivo procurando un verso para encarcelar todo el lo que me desgasta. Yo te digo que llega para recordar que a vida pesa. Páseme esa vida y hay historia por narrar que me reconcilia. Una raza ausente que hay que recuperar está bendiga. E que fuxa o medo a pensar e que amar non se encerre no costelandas, e que os terroristas sexan como debe ser os que consideran un gran crime diverxer. Vivo procurando un verso para encarcerar todo este sentir que desgarra e as rosas que fan que ainda poida soportar a carne viva. E até no máis alto monte respirar e guardar os ollos das sabias. Vivo procurando un verso para encarcelar a paz esquiva. Vivo procurando un verso para encarcelar un cansancio que me desgasta. Yo te digo que llega para recordar que a vida pesa. Esa vida y la historia por narrar que me reconcilia. Una raza ausente que hay que recuperar está bendiga. E que fuxa o medo a pensar e que amar non se encerre mocos e landas, e que os terroristas sexan como debe ser os que consideran un gran crime diverxer. E que fuxa o medo a pensar e que amar non se encerre mocos e landas, e que os terroristas sexan como debe ser os que consideran un gran crime diverxer. E que os terroristas sexan como debe ser os que consideran un gran crime diverxer. Non sei se queredes escoitar outra, canto outra, senón pois nos despedimos. Non pasa. Unha última. Bueno, hai un tema tamén en Infusóns que fala ás veces na vida, atopámonos con situacións que non nos gustan nada, e pola velocidade a que vai a vida e pola velocidade a que vai todo agora, pois resulta que váisenos da cabeza máis importante, que é o que somos e de onde somos. E incluso parece que o noso entorno fai que teñamos ao redor ás veces xente que parece que quere que os olvide precisamente, que te olvides do que eres e que disfrutes do que eres e de onde procedes. Entón, esta infusón precisamente fala diso, non? De pedir que por favor que nos respeten o que somos e como somos, e que nos respeten as nosas raíces. Necesitaba, esperamos un primeiro aquí por aquí, para este tema. Xa hai pandereta,
O tren. Entrei nun túnel, xa non teño pasado, quedo queimado nas brasas deste tren. Non teño a xenda que ver, nin un correo no meu email. Viaxo contigo algo destemperado, mal peiteado e con xerida pel. Se existe eu non o sei, quero baixar no apeadoiro que ven. Quero baixar deste tren, que alguén experte esta voz. Teño palabras coas que vencer. Quen fixo que eu son, quero un camiño a seguir, cos pés na terra dos meus avós. Mírame os ollos, non ves, teño raíces e luz, chairas infindas nas que correr. Escoita o que sai de min, non mires eses papéis, soltas a corda, non vou fuxir. Homes que esconden verdades con verbas, trátanos como partículas de pó. Se existen eu non o sei, quero baixar no apeadoiro que ven. Quen debuxou este labirinto, non hai batalla na que loitar. Sen ferramentas na man, ninguén escoita, non queren falar. Quero baixar deste tren, que alguén experte esta voz. Teño palabras coas que vencer. Quen fixo que eu son, quero un camiño a seguir, cos pés na terra dos meus avós. Mírame os ollos, non ves, teño raíces e luz, chairas infindas nas que correr. Escoita o que sai de min, non mires eses papéis, soltas a corda, non vou fuxir. Quero baixar, quero baixar, quero baixar. Si, vais a medio traballo, porque senón... Despois deste extra co que non contábamos, que foi a actuación aquí de Sandra e de Sés, pois, e despois de toda a noite maravillosa que foi este, eu creo que nunca esquecerei o 27 de xaneiro. Eu creo que todos os que estamos aquí levaremos sempre con nós este día de emocións, levaremos a Asunción con nós, a Asunción, e como decíamos durante todo o tempo as mulleres galegas en xeral. E bueno, nada máis que Lareira de Soños vai a seguir traballando na mesma dirección e que estamos moi contentos de que deste arroupamento que sentimos hoxe de todos, non? Me imagino que a familia tamén, a familia da Asunción que está aquí. E bueno, dame pena despedirme porque estaba moi a gusto ahora aquí así cantando e así con un ambiente moi distendido. Eu estaba mandando aí uns whatsapps, cada un pouco a súa bola, non? Pero bueno, hai que rematar porque ademais creo que se necesita ahora aquí a sala esta, non? Por o que dixeron, creo que necesitan tamén para ensayar. Porque, bueno, o pobo de Guitiriz xa vedes que funciona seguido,
este salón de usos múltiples, vámonos uns e veñen outros. Bueno, pois, eso, que moitas grazas e que será un día, desde logo, inolvidable. E, por suposto, moitas gracias a Sés, a Tereixa, a Sandra, a Luz, a Fátima e a Mar, e a Arancha tamén, bueno, pero elas xa son máis da casa. Pero, sobre todo, Tereixa, Sés e Sandra, bueno, que estiveron que desplazar, ainda que Sandra, polo que dixe, de Guitiriz. Pero, bueno, que fixeron o esforzo de vir un día de choiva, un día, pois, de cansa hasta aquí, pois a verdade é que é de agradecer moito e levarémoslo sempre no recordo. Boas noites a todos e a todas. Também me tudo boa gana, é? Pode passar, pode passar. Sí, pasa, pasa. Xa non me coñeces, iba a dicir eu. Non sei se... Alto. Ay, por Dios. Pero pasas ya da outra. Ay, no, o sea, as calidades son distintas. Vivo procurando un verso para encarcerar todo este sentir que desgarra e as rosas que fan que aínda poida soportar a carne viva e até no máis alto monte respirar e guardar os ollos da savia.